tal, señoras e señores? Son casi as 6:30 da tarde. Como cada tarde estamos cocinando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, se sodes dos poucos, que quedan sin seguirnos. De verdade, @ Voltas co Prato, e temos todas as receitas penduradas. E se non nos sigues, bueno, pues nos vamos te querer igual. De verdade que si, pero é moitísimo mellor que nos sigades, vale? Porque aí temos todas as receitas penduradas, receitas que de vez en cando fan dúas persoas bastante maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. Viñaste na llama, Corre moitísimo. Pero ves moi mimá. Que pasa? Vos ollos te vexa. Estuve en atareada. Pero cantos días pasaste sin vir, muller? O mellor 12. 12 días. Pode ser, estuve traballando. Pero non nos cobraches esos días. Cobrei os de aquí non. Ah, os de aquí non. Non, cobrei os outros. Home, xeis dixen ainda por riba que falta, vamos a pagar, non? Non. Bueno, tamén podía cobrar así. Non, non. Como a ti. Mira, sabes que pasa? Temos un problema aquí, Begoña. Que pasou? Xulio pode facer hoxe unha semana gañando todos os días. Que fuerte, eh? Buah. Que bueno. Demasiado. Nunca pasou. Nunca Como pasou. non? Nunca pasou, Xulio. Que Pasou iba a pasar, tal, oh? pasou. Hemeroteca, por favor. Que iba a pasar? No, creo que nunca pasou. Pasou, Bueno, va. ti crees que hoxe podes batelo? Vámoslo a intentar. A ver, está moi duro, a cousa, entón. Sí. Está. E Xulio, duro de despois de roer. ter o día de onte libre polo debate do Estado da Autonomía, como te sintes? Estás ben? Relaxácheste? Pois, que queres a miña opinión sobre o debate? No, non me interesa moito, verdad? Pero relaxar. querías... Sí, quería saber se descansaches. Sí, descansei. Sí. Estás ben? Estou un pouco nervioso porque quero manter aí. Queres te manter? Sí. Home, a donte xa saltámola. Invicto. A donte saltámola porque tiveches... No, a donte Vale. dámola por gañada tamén. Vale, dámoslo por gañada. Por gañado. Pois, señoras e señores, imos cociñar a ver que nos trae Emilia de Fornelos de Montes. Son Milia, son de Fornelos de Montes. Eu se veño propoñervos unha receta aguacates recheos de marisco. Para facela, temos que abrir os aguacates pola metade, vacialos cunha culler e regar as cáscaras con unhas gotiñas de zuma de limón. A pulpa do aguacate picámola moi miudiña e tamén a regamos con unhas gotiñas. Cortamos os mexilóns pola metade. Mezclámolo coas gambas máis co cangrexo. Picamos miudiña a cebola máis o pemento. Poñemoslle sal e pementa a mitade da salsa e o perixel. Remesemos, mezclamos moi ben e con esta mezcla recheamos as cascas. Adornamos con un perixel ou con algo que faga bonito. Servimos co resto da salsa. Bo proveito. Mariscazo Fest no A Voltas co Prato! Xa, non? Xa, non? Xa está, non. Seguro sacar que non me pegan cas dúas. Mariscazo Fest, hoxe temos marisco no A Voltas co Prato. Ah, esas son as túas? Claro, Ah, pois esas as outras por riba. claro. Se non vejo. Ah, vale. Estás sin graduar esta. Bueno, Emilia, que nos propoñía marisquiño, mariscazo. Que vas facer, Xulio? Pois eu vou facer Non leve la mesa. unha receita, no, está nos modos. Fun eu? Sí. No. Bueno, da Venga, igual. vou utilizar aguacate e un poquinho de marisco, un poquinho de langostino, un poquinho de mexilón. Igual non vai ser, pero bueno, vai ser. A ver, sabes que Vou facer están... dúas elaboracións diferentes. Sabes que están moi coa festa do sinxelas. marisco no Grove. Sí. Non creo que ningún lle meta aguacate ao marisco. No, Non creo. pero ela sí. Vale. Vale. Como estábamos cas gafas facendo tonto, non estivemos atentos á receita, verdad? Ti non estiveche, eu sí. A ver, contame, Begoña, ti que? Toda a receita tú atento non creo. Bueno, Ti que? nada, primeiro mandar un bico ao Grove, que eu estuve moitos anos É verdade, que estiveches traballando moitísimos Sí, estuve anos moitos no anos Grove. traballando no Grove e son unha xente maravillosa. E teñen bo material. Teñen moi bo material. Bon marisco. Hombre, Claro. nada, vou facer tamén un plato con aguacate e con marisco, E pero... cociñan no Grove, aguacate con marisco. Sí que cociñan, porque ahora o aguacate cociñase moito. Ah, vale. Eu non me meto Hai con que vos. saber facelo, Vale, simplemente. veña, aguacate, marisco. E marisco. Un marisco, eu, por exemplo, vou facer unha falsa vieira, Ajá. vale? Con diferentes mariscos, así de andar un poquinho por casa. E así temos a oportunidade de invitarte a ti, por exemplo. Non quero gastar moito, invítote a ti. Por esa é falsa vieira, porque non quere gastar un can en min, entendedes? É así, a vida, é así. E nada, así, a ver que che parece. Dúas propostas maravillosas, falsa vieira ou guacamole con mexilón e langostinos, que é o que di que vai facer Xulio Mato. Pois, señoras e señores, cociñamos marisco hoxe no Voltas co Prato, marchamos con... Begoña Vázquez, veña. Dai aí. A ver, falsa vieira. Mira. Falsa vieira. Vamos primeiro... Quen é máis falsa, vieira ou ti? Pois... ti. Mira, Vale. como se fai unha falsa vieira? Primeiro,
Temos as cunchas xa, as cunchas que nos quedan de Navidad, que podemos las guardar. As conchas hai que guardarlas sempre. Sí, hai que guardarlas sempre, porque valen para un roto, Miña como tía valen para jardas. tocar, Sí. valen para poñer o sal. Se non tes un salero, pos o sal, e valeche para o sal, ou para o Moi azúcar, ou ben, para todo. moi ben, moi ben. Ou valeche para apoyar as culleres tamén, así, ves? Valeche para moitas cousas. Si eres seguro que no restaurante pos isto, pos a culler en riba e cobralle 30 euros ao persoal, por iso. A que sí? A ti si ver, si. Ten toda a pinta. Si ves? Pon así, pon en riba e di, no, por eso isto é... Menuda Nova fama antoloxía da cociña moderna. Menuda fama me pos, madre mía. Bueno, además estamos moi contentos, porque lle fixeron un artigo moi chulo, verdad, Begoña? Sí. Moi bonito, 3 páxinas de artigo nun mensual, creo que é un mensual, Sí. non? Póñena polas nubes. Sí. A Begoña, póñena moi ben, moi ben. A ver, veña, dalle. Mira, vouche falar do plato. Sí, menos falar de ti, non? Menos falarse, exacto. Veña. Que Mira, molesta, cebola, Que molesta. e puerro e cenoria. Vale, entón o que vamos facer é un rostrido, vale? E así que este pochadiño, Cebola, allo porro e cenoria. cebola, allo Rostrido. porro e cenoria. Moi ben. Con un pouquiño de aceite. E o que facemos, como xa che teño explicado moitas veces, para que sude, Ajá. xa lle botamos o sal. Moi ben. E un pouquiño de pimento. 3 páxinas dun mensual para facer unha falsa vieira. Non cociñei nada ali, Moi ben. Mira, Entón, teño que vas aquí a utilizar? agora 4 mariscos que vou vale. usar. Vamos a abrir uns mexilóns. Os mexilóns que usabas con un pouquiño de viño, con Vamos auga, a abrir con neste que? caso un pouquiño de viño. Vale. Sí. Pero bueno, mira, son marisco que está, mira que Sí, xa bota fresquiño auguiña. está. Xa bota a súa auga, que Ten eu así sempre a súa aproveito. Claro. a E súa agora propia poñémolo auguiña. un pouquiño alto e un pouquiño de viño así, tras. Aí xa está. E xa os vamos a abrir aí. Isto tarda en abrir nada, non? Nada. Un par de minutiños hasta... Cando vai está ben. abrindo, o marisco é moi importante. Cando vai abrindo, vai nos retirando. Vale. Vale, Porque porque non xa se está. pode No momento que abre, está listo. Se non, pois quédase che. Moi feito, máis chicloso, Xa. o seu mismo cas navallas, cas ameixas, e caso todo. Abre, apágase. Vale, entón, que 4 mariscos vas a utilizar? Mexilón, Mira, merxilón que temos aí. Sí. Temos aí aquí unha volandeira, a falsa. vieira, Temos aquí holandeira. un langostinos. langostino, e aquí temos unha latiña de berberechos, vale? Ah, vale. Berberechos en o natural. Berberechos natural, Sí, ves? vale. Ah, Vale. que guai. Che, que vas combinar vai ser un plato que leva moitos mariscos, Moitos mariscos. pero que non sai caro. Claro, non sale Leva caro. mexilón, que non é caro, a volandeira así tampouco é Claro. excesivamente caro, os lagostinos tampouco. Mira, Vale, tamén, moi ben. tamén podríamos facer todo se quixéramos en lata, sabes? Sí, sí. Se tuviéramos todo en lata natural, podemos usar para rechear as vieiras. Vale. Ves, os langostinos están fresquiños, ves a volandeira tamén, que ben está. Vale. Isto é unha maravilla. Por que sabes que a volandeira está ben? Mira, porque non ten baba. Ah, O marisco, cando xa non está moi alá, empeza a criar un pouco de baba. sí, que... Vale, pois sempre, olor, as cualidades organolécticas, o olor, o color, a textura, entón iso é importante. Como lle chamades? Cualidades organoléticas. Moi ben, señoras e señores, marchamos con Xulio Mato porque non lle entendo a mitade a nosa queridísima Begoña. Veña, imos alá. Moi ben. Que? Bueno, estamos Buah. no Marisco Fest na televisión de Galicia en directo todas as tardes. Mariscazo Fest. A 6:30. Sí, sí. O el 25. Ou é 25, dependendo un pouco do día, sí. A ver, Bueno, contame, que mira, vas a facer ti? Vou facer, bueno, o guacamole que me gusta a mí, vale? Vale. Que diferencia do outro? Que leva un poquinho de ovo Ah. e leva, non vai ermagado. Vai picadiño, todo picadito, ves? Aquí teño o aguacate e a lima. Vale, importante para a xente que... Igual hai xente que non sabe o que é o guacamole. Que leva? Que é importante que leva o guacamole? Mira. Ademais do aguacate, Mira, normalmente leva ceboliña morada como esta, Ajá. leva algún chile picado, que porque é un Pa que lle den toque. plato típico de México, nos vamos a botar pemento, que son os nosos chiles, vale? Vale. E vamos a botar, dar un toquiño solo picante con un poquinho de tabasco Moi ben. por seguir con eles, que son os que inventaron este prato, vale? Pois, por certo, a xente da casa que nos chame 664-483419, chamade ao Voltas co Prato, queremos saber se hai alguén en Galicia que lle bota aguacato a marisco. Se non o facedes, podedes chamar tamén. Aí está o teléfono do programa e recordade que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez, 50 doutro no Voltas co Prato, e tamén recordarvos que hai que ir á festa do marisco do Grove, que é estes días. Veña, mesturas todo aí, Mira, no bol. a ceboliña, o aguacate e o huevo, perdón. Vale. E aquí o que teño un poquinho de... Ves que fai como unha cremita? Ai, si, ao fondo. Vale, eso é o que é lima. E para que a boto primeiro de todo e vou remexendo? Para que non se nos oxide. Así, de esa maneira, se temos o aguacate, mira que color máis bonito, e xa o temos
Entón que botaste Sin oxidar. zumo de lima. O zumo de lima, Zumo de lima. dunha lima e media. Vai dar xa a acidez que necesitamos para a vinagreta e temos o... O sea, nos aseguramos que non vai a... Oye, sí que corta ben o cointelo, eh? Parece de atrecho. Igual hai que cambiálos, non? Sí, Vai sendo hora, ou igual. afialos, ves, o sea, O afialos, eso foi tamén. cousa miña, ya que non revisei. Non revisou. Pero bueno, pois mira, entón, ahora, o pimento vermello e o pimento verde, Sí. e con isto xa temos todos os ingredientes, e despois simplemente salpimentar, botar un poquinho de aceite de oliva, e temos o noso, a base do aguacate. Que marisco leva o que faz ti? Vexo que tens aí lagostinos e mexilóns. Lagostino e mexilón. Nada máis. Eso, Dos Lagostinos mariscos, e nada máis. Dous mariscos. Bueno, pois chegou o momento de que veña a nosa convidada de hoxe, que pase, por favor, Milia de Fornelos de Montes. Un aplauso para ela. Hola, Milia. Hola, gañotas. Que tal, como estás? Moi ben. Bueno, sabemos que Emilia... Que ben cheira. Verdad, aquí sempre recende ben. Todo o mundo dio o mesmo. Sabemos que Emilia ten un blog de gastronomía, non? Sí, de De recetas de cociña, cociña. de receita. Como se chama? Cousas de Emilia. Cousas de Emilia, por se alguén a quere seguir. Cousas de Emilia, buscades o seu blog ali que ten receitas túas ou receitas que vas Si non, recompilando. miñas. Túas, miñas. todas? O que comemos na casa. Ah, que guai. Si non nos gusta, non están. O sea, o receitario da túa familia está aí. Efectivamente, sí. Gratis. Pois sí. E estes aquí inventando cousiñas. Mira ti como son as cousas. Vamos ver o que fai Begoña, vale? Sí, Veña, vamos. arrimámonos aquí. Begoña, Hola, conta. Milia, que tal? Hola, Begoña. Boas. Mira, eu estou facendo un sofrito, vou facer unha falsa vieira. Estou facendo un sofrito que é un poquinho de puerro, un poquinho de cenoria, un poquinho de allo porro, que a mí gustame moito porque combina moi ben co peixe, co marisco, porque así é moi suaviño, entón destaca un poquinho máis o que é o marisco. Entonces, agora, despois de rehogar, o que teño aquí é unha volandeira, que piquei finiña, uns langostinos e un pouquiño de mexilón, e o berberecho que vou usar o de lata. Mexilóns que abriches antes, non? Con pouquiño Mexilóns de que viño, abrín con pouquiño e de máis a súa viño. propia auga. E listo, ainda están quentiños, eh? Pois eu pensei que ias poñer as volandeiras Sí. enteiras, sabes? Pensei que iban a ir enteiras. Que iban a ir enteiras, non, porque así a farsas faise todo no mesmo Claro. tempo. Ya debos que rostrida, eh? O que vou facer é primeiro rostrir isto, Vamos. Eso e por vou non botar... cheiran. Verdad? Ai, Dios mío. Ese é o problema que ten sempre a xente da casa. Algún día, Había que inventar, algún día efectivamente. patentaremos a televisión polo nariz. Sí, sería interesante. De verdade. Mira que ainda bonitos. sufriríamos moito, Tamén é verdade. Mira, teño máis ou menos unha cantidade de uns 200 gramos. Este xa un poquinho menos porque xa abriu a concha, Vale. pero máis ou menos serán uns 200 gramos. E aquí habrá uns 100 e algo, vale? O sea, máis ou menos... Máis ou menos para que sean partes equilibrados. iguais, sí. Sí. Vale, vale. Eso vai tamén influir no sabor. Quero dicir, vai estar equilibrado o sabor ou Sí. vai haber algún que sexa máis É que potente a idea é que tampouco teña tanta potencia un co outro, pero bueno, é que o mexilón está recién aberto, entonces... Sí, ten moito sabor. O sabor vai a sobresair. Botei un Tomate pouquiño de concentrado. tomate concentrado, sí. Un pouquiño de tomate concentrado. E o que vamos é agora botar os primeiros mariscos que non están cociñados, que son Vale. estes. Así, Bueno, estámonos poñendo serios neste programa, eh? así. Con marisco, a golpe de outubro. Entonces temos que deixar que se cociñe un pouquiño este marisco, deixamos que se cociñe un pouquiño, e depois engadimos o mexilón e o Que xa están e o cociñados, berberecho, claro. sí. Claro. Moi ben. Exacto. Un rostrido bastante serio. Sí, desde logo, e Bastante recende serio. que non ves. Bueno, vamos ver mientras tanto de Xulio Mato. Veña, arrímate aí que che conte porque Hola, él moi boas. está facendo Hola, unha cousa Xulio. completamente Vida. distinta. Pois mira, Bueno, estou ben. rematando xa a miña versión do guacamole, que como lle expliquei a Cañotas, e che digo a ti tamén, en vez de ir todo esmagadiño facendo como un puré, eu gústame que quede así, cortadiño todo. En trociños. A mí tamén, mira. Sí, Tamén me que bien, que trociño. bien. Bueno, empezamos Vení ben. punto para Xulio. Bueno, xa veremos, a ver, eso xa A ver, a ver. Entón, mira, isto xa o teño listo E non ahora, como influyas. xa o teño aliñado, xa o salpimentei e botei un poquinho de aceite tamén, ves, vámoslo deixar aí, repousar. E vou seguir, vou facer unha vinagreta jardinera, porque Como, perdón, unha unha vinagreta? vinagreta xardiñeira, Ah. vale? Que vai levar as mesmas verduras que aquí, pero vamos a dar un poquinho máis de acidez e vamos a acompañar con estes dos mariscos quentes, para que sexa como unha especie de saladiña templada. Ah, Vale? Eso que vai quedar moi ben. carai, que innovador, verdad? Pero Bastante. Xulio sempre. Bastante innovador, bastante innovador. Moitas Bueno, gracias, Milia. Milia, chegou un momento no que me tes que dicir cal das dúas receitas dirías ti, pois levo para Fornelos de Montes agora mesmo, unha das dúas, ou non te mollo? Eu levo as dúas, seguramente. Seguramente, non? Seguramente. Sí, Toño, tenme pinta de que sí, Bueno, de que a ver. sí, Bueno, que nós as dúas. creo que podemos... Hai que decidirse por No, unha non xa. tens que dicir unha, Menos pero creo mal, que ao mellor menos mal.
que ao mellor podemos deixar que colgues tamén no teu blog as nosas receitas. Pois sí, porque Pode non. ser, Sí, pode sí. ser. Bueno, Emilia, Sería estupendo. vouche pedir que vayas á zona de sufridos, despois chámote, vale? De acordo. Un aplauso para Emilia, que ven de Fornelos de Montes, está con nós, con a Voltas co Prato. Atención! Imos ao grove. Mari, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Ben. A ver, cantas centolas comeches no que vai de semana? Centolas están en Bedo ahora mismo. Ah, claro, no centolas voy. están. A primeira na frente. Vale, Gabi. primeiro na frente. Pois que é o que máis comes ti na festa do marisco? Bueno, un pouco de todo. Temos moi bons mexilón, Buah, que ricos. navallas, Que ricos. berberechos, de todo, Oh, de todo. vale. Que sepas que é unha das miñas mellores amigas. Que me dixo? Sí, é verdad. O sea, Mari, coñeces entón a Begoña? Pois Begoña estuvo no grove. No, traballamos xuntas Ah, 6 anos. ah. Pero conocéchela pola voz. Claro, home, conozco hasta así a palpas. Xa te digo eu. Oye, Mari, e que tal traballa o marisco Begoña? Moi ben, moi ben, moi ben. Sí. Gracias, Mari. Sí, Ela tamén, Bueno, Mari, non podes vir ao programa porque senón xa sabemos que iba a ganar. Begoña, pase o que pase. Vale. Estuve aí con ela, que conste. Bueno, non é broma, é broma. Podes vir cando queiras, vale? Cando queiras ves, vale? Veña. Sí, estuve con ela aí un día. Pois volve cando queiras, un bico grande. Vale. Chao, chao. Un bico para todos. Pasadeo ben, Saludiños. hasta o día 15 de festa, Chao. están ali no grove. Que por que temos o mellor marisco do problema? Porque sí, do planeta, non do Porque sí, podría ser unha boa resposta, pero teño outra mellor, atentos na casa. Vou revelar o segredo do noso éxito. Polo visto, todo lle debemos ás correntes de augas frías que chegan ata Galicia grazas aos ventos do norte e con elas abundantísima materia orgánica. Aquí o noso sol fai o resto e así as nosas rías están cheiñas de microorganismos. E quen come iso? Pois navallas, nécoras, ameixas, vieiras, centolas, todos teñen barra libre de microorganismos, augas ben batidas e moitísimos fans, que somos os que o papamos. É curioso, pero o marisco non sempre estivo de moda. Agora a todos nos encanta meterlle o dente, pero seguro que moitos lembran aínda cando era alimento de segunda. Manda truco, Lembrade, todo o que aquí vos contamos estará nas nosas redes, como sempre, en @voltascoprato, incluídas as receitas que estamos facendo aquí no día de hoxe. Xa sabedes que podedes chamar ao programa. Don Xulio Mato, como estás? Moi ben. Sí. Moi ben, va a trabucada, Vale. ese é récord, A ver, claro, Ese é tres a días. trabucada. A trabucada. Eso parece que presentaba eu. A trabucada. Podería ser un programa. Bueno, mira, estou camiña vinagreta, vale? Vale. Xardiñeira, Sí. cebola, pimento vermello, Pimento verde, tomate, tomate. e nada máis. Xa. Zume de lima, Leva cilantro e todo o que teño aquí. casi o que leva o guacamole. Claro, foi o que che dixen, con os mesmos Prácticamente. ingredientes vou Moi facer ben, moi ben. outra elaboración. Sí. Vale, e ali teño nas dúas potas que máis podes poñer a pote. A pote, A tope, outro se máis. faz a favor. O a tope. trabucadas. Eso é castigo de Dios, por rirme de ti. Poñemos os dous a tope, mira, Vale. este vamos a facer un mexilón, porque Oiga. así vamos topar, e aquí vamos a facer o langostino. Por que lle botas aceite ao mexilón? Porque vámoslo facer salteado, vámoslo a abrir salteando, porque Vale. colle un sabor completamente diferente. A min gustame moitísimo comelos así salteados. Pois mira, eu creo que nunca comín o mexilón. Pois, se queres, próbalo, porque mira, vamos a botar aquí 2 dentes de allo esmagados, Ostras, sí, con allo. sí. E valle, é unha forma diferente, así poderos comer así, tal cual, Sí. Sin E abren máis, sí. igual, non? Abren Entendo igual, que porque, abren porque igual. vamos a tapar. Vale, Vamos vale, a meter vale. unha remexedura e vámonos tapar. Moi ben, nunca Ahora, na mira, vida. Damos ya voltiña aquí a este allo, Para que non se queime. para que dé un poquinho de sabor. Oh, que rico vai estar E isto. agora, mira, aceite, o allo e o mexilón. Oh, E agora remexémolo aí, e tapamos. para que colla un poquinho do toque do allo e do aceite. E tapamos. Estos son, nada, 2 minutos, Isto pinta moi ben, 2 minutiños. Isto pinta moi ben. En esta outra... Pues Na tixola. Na tixola. Espera que atravesei isto aquí. Estás ben? Sí. Axúdeche. Todos, no, gracias. Entón aquí o que vamos a facer é meterlle un corteciño ao langostino Ajá. e tamén o mismo, salteámolo, porque isto é que vai a ir ca nosa... Ah, vale, pero ca nosa cortaste na vinagreta. mitad. Pensei que os ibas... No, así, que se atope, que se Vale, vexa. vale. Mira, estos ya casi empiezan, Casi empiezan a... Ostras. Pois eu... Que tal a recende? A recende moi ben porque cheira a unha cousa nova para mí.
É nova, porque cheira como allo, cando pasades o allo polo aceite, Claro. mesturado tamén co olor do langostino. Claro. O sea, do langostino, perdón, do mexilón. Pois, eso sí, eu Moi dicíoche curioso. claro, claro. Moi curioso, moi curioso. Nada, e agora simplemente vou saltear isto tamén salpimentado, vamos a poñer todo a punto de sal. Vale. E despois rematar a vinagreta e teño que facer unha mayonesa. Pois Xulio vai bastante ben, quedalle por facer esa mayonesa, mentras tanto vamos con Begoña. Veña. Mira, vou flamear. Va a flamear. Barato, marisco barato. Vamos baixar a luz porque xa lle prende o lume sin esperar por mí. Baixamos un pouquiño a ver se... Porque depois férvelo. Xa No, está. xa nada, xa non temos lume. Begoña. Xa está. Xa flameou. Bueno, pois vamos volver. Chegaches tarde, Que cañotas. volva a luz, por favor. Tanto Que cantar. volva a luz. Mira que Hola. pintaza, Botelle un pouquiño de tomate. Vale, Guau. entonces xa está cociñado, ves como cheira. Sí, sí. E agora botelle un pouquiño de coñá, deixamos que cociñe un pouquiño máis e xa teríamos a nosa farsiña. Claro, Vale. isto entendo que é o recheo que vai levar a túa vieira. A miña non? vieira, sí. A túa exacto. concha de vieira. Exacto. Mira, vou explicar. Flipante. Mira, esta é unha cuncha de vieira galega. Sí. E esta non é. Vale, Vale. pois tú sabes. Porque, mira, esta é cóncava e isto ten color marrón. A ver, E este, pero non vais tan rápido, se yo queremos mostrar á xente. Mira, ten Vale. a cuncha marrón. Sí. Esta cuncha non está marrón, está blanca. Vale. E por mira, a volta, que diferencia, Ah, pois sí. Viches? Mira, mira, mira. A galega é esta. Viches que bonita, Mais oscura é moito máis bonita. Claro, Sí, sí. moita máis bonita. Correcto, E agora, correcto. mira, Vale, vale. vou na rechear. Cos Ah, 4 sí. mariscos, Recordemos que leva os 4 mariscos. Por certo, Que? pregunta de concurso. Como se prepara ou como se chama máis ben o prato que prepara hoxe Begoña Vázquez? Como se chama? Falsa vieira. Falsa vieira. Podemos decir de marisco Falsa e aguacate. vieira de marisco e Claro. aguacate. Falsa vieira de marisco e aguacate. Repito. Falsa vieira de marisco e aguacate. 664 48 34 19, chamade a voltas co prato, 50 euriños en xogo. Como se chama o prato que prepara hoxe Begoña? Falsa vieira de marisco e aguacate. E aguacate. Aí está, fixadevos que falsa é esa vieira, Mira, agora botolle Falsísima. o pan relado. Pero ese pan relado non é normal. A min este gústame porque é amiga do pan. Sabes? É amiga do pan. Rállalo, xa está. Eso tamén non hai no súper, non? Si, ou se che queda a barra do día anterior, podela rallar, sacarlle a codia e listo. Ah. Ala, agora vou ir ao forno, ábrermo aí. A falsa vieira de Begoña Vázquez parece moito unha vieira normal. 200 grados. Parece unha vieira. Sí. Home, claro, leva a concha. 200 grados, canto tempo? 200 grados, uns 10 minutiños, témolo listo. Vai, vai. Entro ou non entro? Aí E está. agora, 200 grados, uns 10 minutiños. uns 10 minutiños. Aí E estamos. quedache por facer que? Quédame por facer un triturado que vou facer con aguacate e un poquinho de lima. Para Perfecto. aportarlle así un poquinho de frescor. Pois deixámola facendo frescor para o seu prato, vamos con Xulio. Mato, Bueno, que? pues mira, vas probar un. Vasme dar a probar un mexilón? Sí, proba a ver que che parece. Vas ver aí a diferencia. Recordamos Entre que un estes mexilón mexilóns ao vapor, en realidad están feitos con Están aceite, salteados con un poquinho de aceite, salteados con aceite allo, e un pouco de allo. eso, E despois tapados co vapor, para que, como ven dice Begoña, para que tan pronto abran. Buah. Que están ricos, ¿verdad? Totalmente distinto. Totalmente distinto. Está moi rico, Mira, partímoslos así por la mitad, tamén, como fixemos. Moi rico. E que a vinagreta ainda vai quedar mellor, porque vamos a dar este toque temperado que dixen, e co, Oh, que rico con está, un poquinho de acidez. Mira, Que aquí invento temos. máis bo, Xulio. Aquí está bo. Está moi rico. Mira, ceboliña, tomate, pemento vermello, pemento verde, e agora este mexilón, e agora vamos a meter xa tamén o langostino que temos aquí. E botaslle tamén todo o aceite que foi aceitiño, soltando, non eso tanto é. o mexilón como o langostino tamén. Efectivamente. Oh, que pasada. E agora vamos a botar, vamos a completar con un poquinho de aceite de oliva tamén, porque non deixa de ser unha vinagreta, vale? E botelle tamén o zume de media lima, Pero mira, que boa pinta colle, imagina xa na cabeza mesturado co... O bo desto, que con media docena, 7 ou 8 langostinos, pois podemos comer 3 ou 4. Faz un montón. Claro, podemos comer 3 ou 4 e quedamos ca sensación de haber comido marisco. Estou un pouco enamorado deste prato, moi Gústame, bonito, estou un pouco enamorado deste prato. Imos a Guillo. Josefa, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Que Como tal? estás? Ben, ben. Todo ben? Sí? Sí. Bueno, pois vamos alá, por 50 euriños. Como se chama o prato que prepara hoxe Begoña? Falsa vieira de marisco e aguacate. Moi ben, aí está, 50 euriños que marchan para Guiño. Moitísimas gracias, Josefa, un bico grande. Gracias a vos. Gracias, chao, chao. Boa tarde. Un bico Chao, grande, chao. gracias por chamar. Alo, Guiño, Chao, Guiño. hasta logo. Xulio, igual facer co aguacate, tes aí, Pois igual mira, vou facer facer unha unha maionesa, mayonesa non? de ovo, aguacate, Ajá. aceite, sal, como se fora unha mayonesa normal,
Unha de toda a Eso vida, é, non? eso é. Unha maionesa de toda a vida, pero de aguacate, moi ben. Moi sinxelo tamén. Vale, pois dalle caña, mientras tanto vamos co público e imos falar con Milia de Fornelos de Montes. Un aplauso, vamos alá. Aplausiño, ora. A sesión Bermú, no, voltas co prato. Milia, como estás? Moi ben, Estás ben? aquí sufrindo polo ben que cheira. Estás sufrindo ti e o resto do público que non vai probar. Tamén. Ainda máis Ainda todavía. máis. Polo É menos que- eu bater, ainda que... Valo probar. Vaya problema. Xa, a verdade é que non é problema ningún, verdad? Problema decidir quen pode gañar allí. Eso sí, bueno. Ti xa sabes que aquí despois tens que sair pola porta. Tens Sí, que sair. vais a difícil salir por Os outro sitio. cociñeiros normalmente, inda que Xulio ten sin afiar os coitelos, os cociñeiros normalmente tamén saen pola mesma porta que ti, pero Ai. sin presión, Bueno, a ver cañotas. É broma, Emilia. Bueno, que che parecen as receitas? Ben, non? A verdade é que son maravillosas as dúas, a verdad. Tanto a de Begoña como a de Xulio. Eu a de- Sinceramente, eso, estou pensando que teño que probar e que teño Claro. que decidir. Xa me encantaron as dúas de entrada, o sea que difícil. Mira, creo que na casa están vendo agora mesmo como Xulio está batendo a súa maionesa, como está facendo esa maionesa de aguacate, e realmente sorprendeume moito o que fai Xulio coa súa receita, porque a de Begoña está ben, Sí, pero é máis tradicional. pero igual é un pelín máis tradicional que a de sí, Xulio, sí, non? Non a sei. de Xulio é moi innovadora. Sí. A ti gusta Xulio, claro. Gustalle como cociña Xulio. Bueno, pois en 2 minutos A vas mí me probar. gusta Begoña Xulio tamén, Moi ben. pero tamén me gusta Begoña, Bueno, a sí me ver, gusta. a ver. Nun minutiño vas probar, vale? De acordo. Un aplauso para Emilia que está con nós, con a voltas co prato, veña. Marisco barato, marisco barato. A ver, como faz a maionesa? Pois mira, a maionesa... bueno, xa fixen. Xa fixeches? Sí, mira, que pintaza tempo. E queda super cremosiña, Queda non? moi cremosiña. O aguacate tamén lle axuda, ves? Guau. Ahora vou emplatar. Moi ben. Pois mira, Pois vou veña, poñer aquí. chegou o momento de empratar Temos aquí este. no programa. E levaronme... Que che pasou? Faltouche algo? non me Faltoulle levaron, algo? non me levaron, non. Faltoulle No, algo? xa está. Mientras tanto, vamos repartir cartiños, veña. Como? Que dous mariscos empregou Xulio para facer o seu prato? Lagostino e mexilón. Mira, Fácil, sinxelo. Lagostino e mexilón. Que dous mariscos empregou Xulio para facer o seu prato? lagostino e mexilón. 664 483419, chamade a voltas co prato. Fixadevos que maneira de empratar tan curiosa e bonita. Como quería Emilia, non, Ves? non deixa de ser un aguacate recheo. Sí, é verdad. Sí, bueno. A nosa maionesa A pel do aguacate. é riquísima. É a pel do aguacate que a rechea. No, moi ben, moi ben. Claro. Me gusta. Como ves? O forno de Begoña, marcho, vale? Moi ben, O forno de vou Begoña, imos montar. abrir. A ver, Vázquez. E vou. Ala. Falsa vieira. Falsa vieira de 4 mariscos de Begoña Vázquez, Aí está. Que maravilla. Mira, vamos a botar un pouquiño de así. Que Aí, pasada. Moi ben. Vale. Por vamos deixar empratar a Begoña, mentres tanto vamos pedir a Emilia que se levante e que veña, porque chegou o momento de probar. Un aplauso para Emilia de Fornelos de Montes. Vamos alá. Ven por aquí. Emilia, non mires. Ti ven por aquí, Emilia. Ven Vale, por aquí. vale, Ven por aquí. vale. Colócate aí, Emilia, colócate aí. Vale. Emilia trouxo unha receita de aguacate con marisco e pasou isto. Utilizaron o aguacate, utilizaron o marisco, pero fixeron unha reinterpretación do marisco tradicional de Galicia. Así que, cando queiras, Emilia, por favor, proba. Adiante, dalle aí. Tens que probar. Xa. Teño que probar, sí. Imos a teño Vilaboa. que Maro, que tal? probar. Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Que tal, Fran? Ben. Pois veña. Estás-me abrindo apetito, eh? Xa. É o que ten este programa. Pois, estuvera A mí aquí. tamén me pasa, estou aquí. Carai. Veña, por 50 euros. Que dous mariscos Sí. empregou Xulio para facer o seu prato? Langostino e mexillón. Moi ben, 50 eurillos que van para Vilaboa, perdón, para Maro. Vilaboa. Sí, Maro, gracias. un bico moi grande, vale? Gracias a vos, veña. Moitas gracias por chamar. Chao, chao. Buenísima. Hasta logo, chao. Bueno, Emilia probou un, está probando outro. Claro, hai que probar Ten que ser complicado escoller, contento. Sí, Claro. sí, a verdade que sí. Sí. Bueno, vamos de mandar saúdos á xente que está no Grove antes de que Emilia nos diga que engaña porque teñen unha festa espectacular na que nunca estiven e poderíanme chamar para ir. Pero... O primeiro día. Pois O primeiro día, é polo menos. recomendable, Ves? Pois deberíanme chamar. Imos alá. Emilia de Fornelos de Montes. Despois de probar os dous, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Si, esa é a cara de que tes que decidir. Que difícil. Non Pois. poder ser secuo. No, O sea, termo que decir poden gañar os xa. dous. Xa, termo que decir.
Pois teño moi difícil, cañotas. Pois, Porque un é un plato tradicional, 3, maravilloso. 2, 1, e que temos os compañeros da Hora Galega. Ui, teño difícil Tengo que iso. decir, Mili. Bueno, pois voulle dar A Begoña. A Begoña. Begoña Vázquez rompeu a xeira de resultados de Xulio Mato. Aí está. Bueno, señoras e señores, nós marchamos. Queden coa actualidade, queden coa Hora Galega. Mañán máis receitas aquí. No Voltas co Prato, como sempre, ás 6:30. Chao. Mañá.